Comeza a andadura da Asociación de Xubilados de Boiro cun obxectivo prioritario que o municipio consiga a residencia de maiores. O colectivo quere tamén impulsar o concello con diferentes actividades. O tecido social da comarca suma unha nova entidade, a Asociación de Xubilados de Boiro. Presentouse de forma oficial a semana pasada e a directiva da entidade, encabezada por Manuel Velo, ten un obxectivo claro: loitar para que o concello conte coa tan demandada residencia de maiores. As futuras generacións van a ser vellos tamén. O mundo está nas mans deles, o futuro está nas mans deles. A xuventude debe luchar para hoxe, para que os seus abuelos, os seus pais teñan unha residencia en Boiro, que é unha vergonza que non se teña, porque ademais Boiro ten unhas condicións urbanísticas mellor que ningún. É un sitio plano, temos aceras anchas, calles anchas, 3 paseos marítimos urbanos e temos unhas condicións para a xente maior para arrastrar os pés, porque cando un é maior non pode ser montaña nin pendientes, senón aquí Boiro é un sitio máis pegado ao mar, con 2 ríos estupendos. El, xunto con Juan Ricardo Viturro, Suso Pérez, Perfecto Vilasoa, Serafín Romero e Ramón Calo, queren buscar o mellor para Boiro e os seus maiores. Quero dicir que estamos en plan serio, non salimos á prensa para darles publicidade, todos somos maiores, pero non queremos o objetivo social que representa. Entonces hai que invertir aquí. E recordou que agora mesmo a prioridade da asociación é traer a residencia de maiores a Boiro. Porque ademais hai 5 anos que é unha moción que presentei eu aí abaixo, 5.000 e pico metros, para mandarle a Xunta, non sei se o mandaron ou non. O que me alegro moito é de que a raíz de facer nosas asociacións, agora o Concello empezou a moverse un pouco. Pois, non sei que, con Rianxo e tal, bueno, eu eso, perdonado, pero non creo. Ese tipo de cousas, porque levamos 5 anos con cousas parecidas e non van adiante. Aquí o que temos que ir, o que nós estamos aquí peleando, non ganamos nada, non estamos pagados por nadie, estamos poñendo o noso esforzo para o mellor de todos. Ademais, apuntou que traballarán en impulsar actividades pensadas para o colectivo. Papeleo, captar socios, toda esa cuestión, facer actividades, como levades aí nun programa, actividades como ese que levades aí vamos a ter que facelas, como se facía antes na Casa de Cultura aquí. Téndose aí todo o programa, como un programa de 1992, toda esa xente maior, xente que non sabía escribir, que non sabía toda aquí a actividade está aí no 92, todo o ano que estive hasta 95, esta casa, desde que se fixo, estuvo dedicada a unha cantidad de actividades. Era o centro cívico do pueblo onde estaba a xente entusiasmada. Algo que tamén queren recuperar, a Asociación de Xubilados de Boiro promete actividade e batalla para mellorar a calidade de vida da veciñanza.